Pois aí estaban escoitando os nosos ointes que temos unha cita xa inminente aí a volta da esquina este domingo. O entroido de Sergude, un dos entroidos da nosa contorna pois de maior efervescencia. O ano pasado comenzábamos unha nova etapa en Radio Líder Santiago e unha das primeiras citas que tivemos co entroido foi precisamente a acudir ata Sergude. Caía moita auga, pero aínda así non desluciu. Había moitísima xente, os xenerais, en fin, pois unha cita penso que ineludible dentro do Concello de Boqueixón. Tamén o vindeiro domingo tamén toca a festa da Filloa del Estedo, que goza de moi boa saúde, que goza dunha repercusión que xa elimina as fronteiras locais e regionais, xa van moito máis alá. Pero bueno, para falar de isto e de outros moitos asuntos, convidamos hoxe, non é a primeira vez que nos visita, non vai ser a última, a non ser que marche enfadado, o alcalde de Boqueixón, Ovidio Rodeiro. Moi bo día. Nada, moi bo día. Farei todo o posible para que non marche enfadado, É un placer estar aquí e desde logo que non será a última vez, por supuesto. Bueno, eso, Sergude, estamos xa de un tempo a esta parte enviando o noso sinal os ointes para que vayan aí. Imos falar desas citas da Filloa e de Sergude, pero antes, alcalde, que non o vía pois, desde que rematou o ano, imos a empezar un pouco en que está a traballar o alcalde a día de hoxe, comenzando xa o 2025, rematando o 2024, balance, que se fixo, en que está a traballar, alcalde? Bueno, pois o certo é que seguimos traballando pois activamente en dotar de máis e mellores servicios ao Concello, é dicir, pois en todos os servicios básicos e tamén pois servicios de interés xeral, non? Creo que eso pois é o maior balance. Estamos diseñando pois unha serie de proxectos, uns que contan con financiamento, outros que os estamos programando, pero en todo caso redactando xa pois os proxectos. Pois vimos de presentar fai escasos días pois a nova estación depuradora, a primeira estación depuradora de augas residuais do Concello de Boqueixón, que contou cun investimento de 1,8 millóns de euros. Hai que destacar que en Boqueixón pois, temos unha amplia rede de saneamento e estamos pois, diseñando un novo proxecto que ten xa un alcance de 1,6 millóns de euros, o que iremos dotando de financiamento para chegar ao 100% das aldeas co servicio de saneamento. Por lo tanto, eso pois, vai ser pois, un dos proxectos pioneiros desta legislatura. Contamos xa cunha amplísima rede de abastecemento, temos o 100% das aldeas con abastecemento e o obxectivo sería chegar tamén ao 100% de saneamento. Son dous servicios básicos que efectivamente, como están enterrados, pois ás veces non se poñen en valor, pero bueno, pois xa o feito de poñer a disposición pois esa estación depuradora que vai botar a andar e xa os proxectos redactados en algúns casos xa con autorizacións de Augas de Galicia para chegar pois a un total de 16 núcleos de poboación que son os que nos faltan coa rede de saneamento. Seguimos traballando pois en outros servicios, temos xa casi a fibra ao 100% dos núcleos tamén, e seguimos traballando nos programas de conciliación, de escola infantil municipal, de dotar pois, de mellora nos distintos servicios. Por lo tanto, bueno, pois eu creo que estamos pois, facendo unha labor que polo menos é necesaria e é xusta tamén para os vecinos. Os servizos básicos, que é o fundamental, e a partir de aí ir teixendo unha rede de outros servizos que tamén son básicos a día de hoxe, como a fibra que a nomeou e demais. Claro, vostede collou o bastón de mando, estivo, foi, agora xa está aí no Concello de Boqueixón, traballando polos veciños e veciñas. Vostede naceu no Concello de Boqueixón? Sí. Eu nací nunha parroquia que se chama Gastrar, que está cerca do aeropuerto, e vivo en Lestedo. Vale, o sea, que naceu no propio Concello. Claro, o presuposto, o orzamento é o que é,
se a día de hoxe, en febreiro de 2025, se está falando de servizos básicos, é porque é un orzamento moi limitado, moitas veces se precisa de axuda para dar de outras administracións. Vostede ocupa moito tempo en escoitar os veciños, pero tamén moito tempo de petar a porta en diferentes administracións. Cal é ese recibimento? Ten algunha queixa interadministrativa, fondos europeos, que tamén os veciños poden parecerlo lonxano, pero que tamén están facendo mella en poboacións como pode ser Boqueixón. Sí, bueno, un pouco a xenda, non? Sí, o certo é que, bueno, falabas de escoitar os veciños, vimos de rematar esta semana, o luns rematamos en Sucir a última reunión das 14 reunións que fixemos por parroquias nos últimos 3 meses, xustamente pois con ese objetivo de escoitar e dar conta tamén pois da actividade municipal e, polo tanto, escoitar tamén as reivindicacións que teñen en cada parroquia, porque son distintas, moi distintas, as necesidades das parroquias, son moi distintas porque cada parroquia singular é distinta e moi distinto pois as necesidades das parroquias do norte aos do sur do concello. Son singularidades distintas e, polo tanto, pois tratamos de adaptarnos ás necesidades de cada unha delas. Pasaron por este proceso de escoita pois a OPE cerca de 400 persoas que están convidados todos e que pode participar todo o mundo, e ao mesmo tempo pois sempre se abre un turno de debate de propostas. Pero, bueno, neste momento vimos de contratar, además de poñer a disposición pois esta estación depuradora de aguas residuais de 1,8 millóns de euros, vimos de contratar tamén, está axudicado xa por 1,6 millóns de euros a renovación integral de todas as luminarias do concello, donde se van a cambiar 2.600 luminarias con 130 centros de mando, unha actuación que estará rematada antes do verán. Vimos tamén de contratar por 2 millóns de euros un plan de sendas municipais que suporá preto de 15 kilómetros de sendas en distintas parroquias do concello, con esa cantidad de 2 millóns de euros. Vimos de contratar tamén o novo servicio de axuda no fogar, que é un investimento de máis de 800.000 euros cada ano, en donde por primeira vez vamos a estar en 24 euros a hora de prestación de servicio, que é unha cantidade moi alta, que mellora o contrato anterior que estaba nos 20 euros hora, polo tanto debería repercutir nunha mellora de prestación do servicio de atención a domicilio, no servicio de axuda no fogar, que conxuntamente con outros servicios como xantar na casa, as axudas a natalidade, etc., e os servicios de conciliación veñen, e a escola infantil veñen de alguma maneira de vertebrar de algún xeito todas esas necesidades que poidan ter as familias. Creo que as familias, desde os máis nenos hasta as persoas máis maiores, os temos sempre na nosa programación, ademais de outras actividades de ocio, como pode ser tamén a posta en marcha de 2 casas do maior, e que seguiremos apostando por ter máis casas do maior cando salga a vindeira convocatoria. O que se trata é de ter un amplio dispositivo de atención ás familias, ademais de toda a infraestructura necesaria. Vimos tamén de poñer a disposición un investimento de 800.000 euros para renovar todo o sistema educativo que temos no concello. Estamos traballando coa Xunta de Galicia para ampliar e mellorar tamén o Centro de Saúde do Forte e o consultorio del Estedo. Bueno, en definitiva, ademais de escoitar, toca tamén xestionar, e o certo é que bueno, eu non teño queixa de ningunha das administracións. Vamos traballando, vamos logrando proxectos ambiciosos e importantes, e bueno, eu creo que é do que se trata. Hai algunhas actuacións que se retrasan, vamos a darlle tempo. Eu tampouco levo un ano e poucos meses de alcalde. No momento que algunha cousa se atasque, efectivamente o denunciaremos tamén. Pero creo que, bueno, estamos por nese proceso de dar o tempo xusto e necesario para que as cousas poidan salir, e nese sentido, eu creo que, bueno, hai satisfacción con todas as... O sea, decirlle, nese periplo de reunións que se fixeron cos veciños, está todo ben atendido, habrá prioridades en base a esas necesidades, e agora toca empezar a traballar para que esas urxencias e temas se podan solventar tendo en conta os tempos da administración.
Sí, Isto hai que decirlle aos veciños e sí, veciñas. os tempos da administración son lentos porque ao mellor pois podes ver que unha carretera ten dificultades, eso que bueno, estamos intentando transformar tamén e pasar moitos kilómetros de aglomerado. Temos xa moitas pistas en aglomerado, pois unha obra ás veces pois desde que xa reivindican hasta que poidas programar e despois executar pasou máis dun ano. Iso pasa sobre todo nos viais, que é onde se ve pois que ao mellor hai un bache e pode tardar pois moito tempo, pero bueno, en definitiva eu creo que nese sentido pois vamos atendendo, afrontamos novos retos, sobre todo pois o tema do coste do recibo do lixo. O recibo do lixo pois o goberno de España acaba de poñer en marcha 3 novos impostos que afectan ao contenedor verde. Eso sí que é un problema pois gordo que ademais o goberno do Estado pretende repercutir aos veciños, está en contra de que a Xunta nos confinancie o 60%, creo que aí é un error terrible porque é un imposto moi caro, pero bueno, en definitiva, nós o que pretendemos é pues, construir un concello que sexa que conte con todos os recursos. Eu creo que podemos presumir de ter máis servizos que nunha cidade, porque é a realidade. En Vocation ningún neno queda fora dun programa da escola infantil, ningún neno queda sin praza nos servizos de conciliación, ningún neno queda sin plaza en madrugadores, ningún neno queda sin plaza nas actividades de lecer das tardes, ningún neno queda sin plaza nas actividades do verán de conciliación. Por lo tanto, eu creo que eso é reseñable, creo que é destacable. Contamos con 2 plazas con 2 casas do maior, contamos pois con unha serie de servizos de conciliación, que eso axúdalle moito ás familias, e ao mesmo tempo creo que non é fácil atopar un concello que teña o 100% de agua e que estese achegando pois o 100% do saneamento en todas as aldeas, que conxuntamente coa taxa de icio máis baixa que temos da provincia, o 1,9, iso supón que se algún veciño quen queira facer unha casa en Vocation, xa solo en impostos aforra máis de 6.000 euros, e despois no servicio de agua e saneamento aforrase moitísimo, porque facer ou pedir unha licencia en outros concellos do noso entorno que non contas con agua ou con saneamento, pois tes que engadirlle pois ese coste, pois 10 ou 15.000 euros máis para chegar a esos servicios. Por lo tanto, resulta máis barato pois poder construir unha vivenda no noso concello que poder construir, pois como pode ser, por exemplo, en Santiago, que o vendo os presupostos que hai na zona de Marrozos e por aí, pois 10.000 euros en agua, 10.000 euros en saneamento, 6.000 euros a maiores en licencia de obra, pois estamos falando de máis de 20 e pico mil euros, que sería a diferencia entre un concello e outro. Creo que eso, pois, de alguma maneira, porque son servizos que están enterrados, como decíamos ao principio, non se ven, non locen moito de cara ao veciño, non pero locen moito hasta sí cando realmente pois os necesitas. Por lo tanto, bueno, pois eu creo que hai moitas cousas que mellorar, evidentemente, pero bueno, creo que contamos pois con unha serie de servizos que son destacables no ámbito da comarca. Ten vostede que esa percepción de que o rural, sobre todo aqueles concellos limítrofes a unha cidade como pode ser Santiago de Compostela, cada vez son menos dependentes de ter unha cidade próxima. Antes como que se buscaba ter unha cidade próxima pola dependencia, pero que os concellos rurais cada día son máis autosuficientes en comercio, en sanidade, en recursos básicos. Esta é a percepción, non? Pola que o que se trata dos servicios municipais, evidentemente, creo que no noso caso concreto estamos moi ben posicionados, independentemente que haxa que seguir facendo cousas. Nós temos en canto a servicios, bueno, pois pola cercanía a Santiago, pois temos non dependencia, pero sí que hai un sector da poboación que traballa en Santiago, que ven a Santiago emprego, non? O final, sí. Todos os días, pero nós temos un sector gandeiro fuerte, robusto, temos un sector industrial pois, forte tamén e robusto, temos un sector de dependencia pois con Santiago en outros postos de traballo, pero bueno, creo que nese sentido
creo que é unha situación habitual. A cercanía con Santiago pois favorece tamén pois para outros tipos de servicios, como poden ser os servicios sanitarios, é dicir, é outro tipo de servicios, pero bueno, eu creo que non hai nada que envidiar. De feito, pois, en canto a servicios, pois nos prestamos outros servicios a outros concellos da comarca. O servicio de agua yo estamos prestando a unha parroquia de Vila de Cruces, o prestamos ao aeropuerto de Lavacolla, o prestamos a parroquia de Lavacolla, o prestamos na aldea da Susana. Están reivindicando pois esos servicios, e en canto a outros servicios, pois bueno, eu creo que nada que envexar. En todo caso, bueno, pois a relación dun área metropolitana como é a que conforma pois a área de Santiago, pero bueno, creo que en ese sentido, bueno, pois gozamos pois dunha boa saúde en canto a servicios. Santiago de Compostela vive como capital que é contaxiado, eu diría a todo o Estado, unha situación de vivenda bastante preocupante. Son os concellos limítrofes, entre eles está Boqueixón, os que están a recibir esa xente, moitos de motu propio, que lles apetece vivir en Boqueixón, e outros por efecto secundario da situación. Ten Boqueixón unha estadística de crecemento de poboación? En que momento está? Quere Boqueixón medrar? Cando se medra, máis servizos, todo o que estamos a falar agora mesmo. Non sei, dada a súa ubicación, sí, claro, que ten unha ubicación que ten. Sí, os datos demográficos, pois en contra do que está pasando en moitos sitios, estamos subindo moi poquinho a pouco. Somos un concello con poucos habitantes, estábamos neste momento no censo municipal en 4.350, estamos subindo nos dous últimos anos, estamos subindo pouquiño e pouco. Non é un crecemento desmesurado de 500 de repente. Non, vale. Nin tampouco é o noso obxectivo, pero en todo caso estamos crecendo, non decrecendo. Creo que ese é un dato importante. Temos posibilidades de crecer máis. Hai, é dicir, sobre todo en vivenda unifamiliar, hai moita parcela en venta nas que se pode edificar, e polo tanto pois é un lugar pois atractivo, porque mantemos aínda a esencia dun concello rural no entorno dunha cidade, a 10 minutos dunha cidade, pero ao mesmo tempo mantende a esencia rural, pero tamén ao mesmo tempo con todos os servicios que poida ter unha cidade. Polo tanto, bueno, pois é un bo sitio pois para vivir, é un bo sitio pois para invertir tamén pois aquelas persoas que estén pensando en vivenda unifamiliar, non tanto en pisos, senón en vivenda familiar, sobre todo pois o noso futuro urbanístico é a través de, excepto Lestedo, que é a zona urbana, e onde se pode desarrollar pois vivenda colectiva. No resto pois é vivenda individual, e aí sí que hai pois unha casiña de 10 minutos de Santiago. Sí, é unha casa de minutos de Santiago, efectivamente, e aí sí que hai moitas posibilidades de edificar e de construir, e xente pois que tamén ten pois as súas parcelas en venta. Polo tanto, bueno, pois oye, pois aquelas persoas, tanto veciños propios como tamén a quen lles guste pois vivir cerca pois dun entorno privilexiado no entorno, no marco pois do Pico Sacro, pois é un bo lugar tamén para vivir. Iba a mencionar o Pico Sacro, que é un emblema de visita, é un emblema de Boqueixón, de Galicia en xeral, se me permite xa leválo máis alá das fronteiras locais. Claro, o turismo que pinta, non sei se pinta moito ou pouco dentro do que a presentación que pode facer Boqueixón a aqueles que deciden visitar Galicia, visitar o rural. A parte do Pico Sacro, penso que eventos como que está a piques de chegar, un entroido en Sergude, que pode ser turísticamente moi amable, aínda que os veciños e veciñas do Concello, de outros puntos de Galicia, así o vimos, o celebran pois nun ámbito local, pero que tamén está aberto a presenza de foráneos, e a Festa da Filloa en Lestedo, que está a piques de chegar, e que non sei se duplica pero a poboación, pero que milleiros e milleiros de persoas que se achegan ao seu concello. É unha das citas importantes, o entroido
e a festa da filloa do Concello, non? Sí, bueno, o certo é que son posiblemente os eventos máis importantes cos que conta anualmente o Concello do Queixón. No ámbito turístico, como decías, somos un concello que está empezando, igual que outros moitos, a desenvolver unha serie de recursos turísticos. Contamos xa cun albergue privado que se puxe en marcha fai escasos anos, que dá unha boa cobertura a todos os peregrinos que veñen pola vía da Prata. Sí. Estánse poñendo en marcha por distintas iniciativas turísticas vinculadas ao aloxamento. Hai varias vivendas xa de uso turístico, hai varios proxectos que dan aloxamento. Podemos decir que a día de hoxe poden pernotar en Boqueixón entre o albergue e os distintos recursos, igual máis de 120 persoas cada día. Ademais, vinculado xa ao tema do Xacobeo e da Vía da Plata, poñemos a disposición para grupos o pabellón polideportivo del Estedo durante varios meses do ano, pero en todo caso falamos máis de 120 plazas de ámbito turístico, polo tanto, estáse creando Teme que poda medrar desmesuradamente, como a veces vemos, que esas vivendas lonxe de ter a familias e demais se convirta en uso turístico? Sería positivo, non? Haberá algún control? Non temos ningún risco deso. Non. Absolutamente ningún. De feito, as vivendas que se están destinando a uso turístico están sendo espacios que foron rehabilitados, en moitos casos espacios abandonados, casas abandonadas, lugares sin uso, que se reflotan, que gracias á iniciativa turística e gracias ás vivendas turísticas e ao programa de vivendas turísticas se poderon rehabilitar, se están rehabilitando, e ese é o que está desenvolvendo un novo negocio que en Boqueixón non existía. Por lo tanto, falamos de máis de 120 plazas en vivendas turísticas que, de alguna maneira, empeza a consolidar ese espacio. Oxalá houbera máis vivendas turísticas no noso concello e oxalá se rehabilitaran máis casas abandonadas para poder destinalas a vivenda turística. Non hai ningún risco, absolutamente ningún, de saturación ou de colapso nese sentido. Todo o contrario da crítica que escoitamos en algúns sitios, en Boqueixón, desde logo, sería benvida, e oxalá houbera xente disposta a invertir para recuperar eso. Por lo tanto, estamos creando as bases para poder desarrollar novos espacios en máis plazas de ámbito turístico. Oxalá podamos ter máis, porque sería máis familias que poderán vivir diso, e efectivamente temos recursos moi importantes, como é o Pico Sacro, como é o Río Ulla, como son os espacios naturais, e esa esencia rural na que temos, que pode convivir o sector primario co sector servicios e co sector industrial, e ao mesmo tempo esos dous eventos que acabamos de citar, como son os Xenrais do Ulla. Este xa o domingo. Este domingo, aproveitar para convidar, sobre todo, a parroquia por excelencia, que é Sergude, de celebración dos Xenais de Ulla, e a parroquia por excelencia no noso concello, que celebra os Xenais de Ulla con esos atranques a partir das 6 da tarde no campo da festa, e ás 8 cos atranques convidar a toda a comarca que queiran achegarse a Sergude, e tamén, como non, o domingo seguinte a festa por excelencia. Está a filloa. Que edición é, alcalde? Leva conta xa? A verdade, este ano é edición 42, é a primeira edición que conta coa declaración de interés turístico nacional, que ven sendo tamén un recoñecemento aos homes e mulleres da parroquia del Estedo que tantos anos levan traballando e facendo filloas. É unha distinción moi celebrada e ben merecida, non, alcalde? Ben merecida, por suposto, porque, Lestedo é unha parroquia que leva, todo o mundo sabe o traballo que dá facer unha filloa, polo tanto, facendo miles de filloas. Depois lle conto fora de micrófono. Pódese traducir o esforzo que iso representa, e tamén o esforzo que fai a parroquia de Sergude coa celebración tamén histórica dos Xenerais do Ulla, porque en canto a Xenerais no noso concello é a que ten ese máster, ese graduado en celebrar os Xenerais. Sergude e el Estedo, que son esas dúas celebracións. Contamos tamén con outras celebracións ao longo do ano, como pode ser o San Cidre en Oural, que tamén é unha tradición moi longa,
que os veciños tamén están traballando, pois, se en algún momento se pode chegar pois esa declaración de interés turístico, pero bueno, falaremos dos Ancilla máis adiante, que po mes de maio, e polo tanto, por nese momento iremos falar. Todos aqueles que poidan achegarse este domingo ata Sergude en Boqueixón, o fagan. Nós imos estar cos nosos micros, coas nosas cámaras, xa estivemos o ano pasado recén chegados o espectro radiofónico, e a verdade é que paga a pena. Non acompañou o tempo para nada o ano pasado, este ano penso que vamos a ter mellor tempo, pero espectaculares eses atranques, a xente máis noviña tamén participando desa festa, moita xente disfrazada, evidentemente, tamén entre eles o alcalde. Xa ten o disfraz preparado? É unha sorpresa, aínda non. Vale, aínda non, pero tamén estaba por ali o señor alcalde de Boqueixón disfrazado. Esa festa da Filloa del Estedo que tamén é un emblema. Penso que un punto de reunión xa ineludible, neste caso o 9 o día grande e demais, pero xa nacía nun día, pero agora podese dicir que a festa da Filloa xa se vai estendendo como un acordeón, coa filloiña, con show cookings previos, vamos, que hai todo unha serie de actividades que van moito máis alá do día grande. Sí, efectivamente, conta con un amplio cada vez máis cousas, con un amplo programa de actividades que comeza pois xa este sábado coa festa da filloiña, con varios show cookings ao longo de toda a semana para poñer en valor o produto, non só a filloa, sino tamén outros produtos locais cos que marida moi ben a filloa, polo tanto, pois animar a participar. Este ano contamos con algo o próximo día 9 co cocido de Lalín, é dicir, trasladamos o cocido de Lalín tamén á festa da filloa, polo tanto, quen queira degustar non só filloa, sino tamén con bo cocido, está a tempo para apuntarse, para inscribirse ao cocido de Lalín. Como se monta Lalín e Boqueixón aí unindo, Que, por Bueno, certo, os xenerais tamén estiveron na festa do cocido de Lalín, tamén estivo por ali a Filloa, e agora partido de volta. É que un irmamento, non? É un irmanamento, efectivamente, que celebramos este ano, porque creo que é moi xusto, porque non se entende un cocido sin filloas, é verdade. E polo tanto, pois eu creo que marida perfectamente, e por eso pois quixemos poñer en valor pois dous produtos de casi da mesma comarca, porque Boqueixón e Lalín é comarca do Deza, pero comarca de Santiago, pero bueno, Lalín ten a súa área sanitaria en Santiago, polo tanto conformamos pois casi un mesmo territorio, e creo que é unha boa iniciativa na que seguiremos afondando e traballando, e tamén pois de algún xeito pois o cocido de Lalín é unha feira de carácter internacional, claramente de turístico nacional. Nós acabamos de selo pois nacional, e polo tanto De pois, momento nacional. Hai que ir con calma, pero bueno, pois é algo como o irmán maior no que mirarse tamén a filloa. Polo tanto, bueno, pois animar tamén pois a toda a xente que o domingo se chega al Estedo, que pode degustar o cocido da filloa, que pode anotarse, que está a punto para inscribirse para degustar pois ese cocido da filloa, ese cocido de Lalín tamén. Milleiros e milleiros de persoas que van disfrutar de Sergude este domingo. O domingo seguinte toca Boqueixón. Temos que falaba de vivenda unifamiliar, pois haberá que mirar algo ali, porque este mes non saímos de aí, aparte con dous eventos distinguidos dentro do que se refire ao ocio, a cultura, a idiosincrasia ao final de Galicia, que é o entroido, que é a gastronomía, neste caso asociada ao cocido, por suposto, e tamén a filloa. Pensa vostede que o cocido é o plato que mellor define Galicia? Quizáis o polvo, o pulpo, non? Pero o cocido, non? As dúas cousas, eu creo que as dúas cousas. Quizáis de cara máis internacional a xente o pulpo, pero aquí dentro... Pero aquí dentro, o cocido, non? Nesta época tocan os produtos dos carnaval, ainda que o cocido pode ser tamén para calquera época do ano, porque eso é verdade. Nas épocas de festa do verán, pois tamén se antiguamente o cocido era un clásico, pero bueno, en todo caso eu creo que o cocido pois é saudable e é un bo pois creo que é un bo prato para degustar nesta época. E as filloas doces, salgadas, con rixós, en rixós. Cantas filloas? Porque ides de récord en récord. Cada festa del Estedo
máis filloas que se fan nese filloeiro magnífico tamén. Porque está crecendo, sigue crecendo a festa da filloa. De feito, en que cifra nos movemos? Ten cifra vostede? O sea, o certo non é fácil dar unha cifra de moitísimas filloas se fan nesa xornada. De filloas, pero moitas filloas, gluten, un apartado ali específico miles de tamén. filloas e sobre todo pois o tema é que está a filloa pois marida con calquera cousa, como ben decías, con todos os produtos dulces, pero tamén con moitos produtos salados, e eu creo que é a mellor ocasión o día 9 de gustar da festa da filloa con múltiples maridaxes, así que, pois nada, animar moito a que a xente se achegue pois ese día. Primeiro este domingo, bueno, o sábado a Filloíña, o domingo os carnavais a Sergude, o día 9 a Lestedo a festa da filloa, que ao desfile tamén dos xenerais e a todo ese gran día da filloa. Alcalde de Boqueixón, graciñas por vir ata Radio Líder aquí en Compostela, que nos veremos no seu concello, tanto en Sergude como na festa da filloa de Lestedo. Graciñas por, falar un pouco do día a día desa xestión e tamén, como non, convidar aos nosos ointes a que se acheguen ao seu concello. Estou convencido que moitísimos, a gran maioría deles, van botar unha ollada ao entroido de Sergude e, por suposto, disfrutar en familia, porque a cita de Lestedo é moi de ir en familia, para todas as cidades, con unha programación tamén moi rica, que non falamos, pero moi variada, con pregón, con música en directo. A verdade é que paga a pena. É unha das citas ineludibles, sempre que poida, ali estaré. O mellor plan para o 9 de marzo. Sen dúbida. Graciñas, alcalde, por vir. Moitas gracias, un placer. Grazas.